Moi ben, pois hoxe volvemos con outra entrevista de Ouqué, desta vez con Luís Seara, o voceiro edil hoxe do BNG no Concello, volve a ser candidato nestas eleccións municipais do 2023. Moitas grazas por vir, Luís. Gracias a vos por convidarme. Nada. Nada, tuvemos un mandato movidito, podíamos dicir, non sei que valoración fai o Bloque, creo que o Bloque mantívose, houve moita polémica, moita amago de mocións de censura, e creo que vos mantuvesteros un perfil igual un pouco máis baixo a parte de toda a movida. Non sei se estás de acordo comigo, igual non foi así. Cal é a valoración que faz deste mandato que foi de Gonzalo Jácome no Concello de Ourense? Bueno, perfil baixo se falamos de ruido, non? Nos ruido facemos pouco, pero nos fomos a primeira organización política que levou o Concello a petición de dimisión de Gonzalo Pérez Jácome. E máis, esa petición de dimisión foi avalada por 24 dos 27 membros da corporación naquel momento. E nós, unha vez que aquelo tivo pois, ese eco e foi amplamente respaldado, que fixemos foi pedir que os grupos que pedían a dimisión asinaran unha moción de censura para restablecer a normalidade institucional. Por lo tanto, eu creo que nós fomos os artífices nun primeiro momento da necesidade de cambiar o actual estado de cousas. Estábamos vivindo unha situación nunca vivida de degradación política e institucional e había que porlle remedio. A nosa proposta era que gobernara a lista máis votada. O Partido Popular escudouse en 1001 patrañas, primeiro vetando a persoas, despois pondo condicións absolutamente incumplibles para chegar á situación na que estamos, porque si Jácome é alcalde, porque o Partido Popular quixo e quere que sexa alcalde. Se houbera que definir o que ten sido o actual goberno municipal nunha frase, nos diríamos pan, circo e propaganda, non? Pero se vamos un pouco máis ao detalle das cousas, este foi un goberno destroyer, porque non só non fixo nada, sino que desfixo, cargouse concellerías como a de Xuventude, non fai nada pola igualdade, apenas se ven os resultados en políticas medioambientais, cousas que son importantes para o conxunto das veciñas e veciños, e aí, pechou o Museo Municipal, o Espazo Lusquiños está pechado, pero ademais é un goberno municipal que se parapeta na súa incapacidade, revístese de victimismo para xustificar a súa incapacidade. É un goberno que é incapaz de ter interlocución con outras administracións para sacar adiante, ou polo menos para intentar sacar adiante proxectos importantes para Ourense, e entón a culpa sempre dos demais, somos a cincenta de Galiza. Eso non vale. Cando ti gobernas, ti tes que ter a iniciativa e tes que liderar, non? E aquí tamén vese unha falta de liderazgo total e absoluta en cuestións, por exemplo, como a entrada do AVE en Ourense, non? Como queremos que entre o AVE en Ourense, que queremos facer con eses terreos que queden liberados se o AVE entra dunha ou doutra maneira. Esas cuestións son importantes e aí falta, alguén que lidere a sociedade, non? E despois é un goberno municipal que se caracteriza polo exabrupto, polo insulto a todo e a todos. Non deixa títere con cabeza. Por suposto, os adversarios políticos, as traballadoras públicas, a propia veciñanza. Eu creo que si sumas todo, evidentemente a valoración non pode ser máis que negativa. Un dos colectivos quizás que tamén máis se mobilizou é que sufre, como dicías tú, esta manía de aforrar en concellerías, como por exemplo a de Cultura, que amarrou el despois de que marchara por primeira vez o Partido Popular do goberno municipal. Cando volveu, Gonzalo Jácome, alcalde de Ourense, non cedeu esa concellería, agora renombrou na Artes e Festexos. Ao sector cultural da cidade non parece estar no seu mellor momento, entre outras cousas pola falta de apoio do Concello. Que faría der vos? Que a vosa posición en canto a apoio á cultura ou o seu enfoque que lle darías nesta cidade?
Bueno, a cultura é un sector estratégico, máis alá de ser un elemento democratizador que iguala as persoas, ¿no?, que permite ademais ese acceso a un ben público, a cultura tamén é xeradora de riqueza, polo tanto hai que vela tamén neses termos, non? E nos creemos que, primeiro, hai que, de alguna maneira, normalizar e intentar que Ourense sexa a referencia cultural que foi non hai moito tempo, non? Eso pasa por recuperar o ciclo festivo, eso pasa por recuperar os eventos que foron referenciais non só a nivel galego, sino mesmo estatal. Estamos falando da Moti, da Miteu, do Fito, do Corpo a Terra, do Pórtico do Paraíso, dos En Batuta. Bueno, estamos falando de cuestións que tiñan ademais todo tipo de públicos, pero que despois provocaban un efecto retorno a nivel económico moi importante, senón que lle pregunten aos hosteleiros e aos comerciantes de Ourense, non? Hai que volver a recuperar os nosos sinais de identidade, non? Aquí o que se está facendo por parte do goberno é celebracións festivas que deturpan a nosa realidade como país e como concello, non? Celebras o Halloween, bueno, cando temos unha actividade histórica propia como é o Samaín. Bueno, o tema dos mallos, pois outro disparate. El pretendía facer unha especie de fallas a Ourensá. Quero dicir que son cuestións que están na raíz do que somos, non? Da nosa propia identidade. Entón, nese sentido, a cultura, a defensa da nosa identidade cultural, a promoción do propio, pero tamén por os medios para que as xentes que fan cultura se sintan cómodas e podan ademais expresar toda esa capacidade que teñen. Bueno, pois esa vai a ser, desde logo, unha aposta do BNG sin ningún xénero de dúbida. Para eso, como dis tú, fai falta mudar este goberno. Estamos nun escenario algo convulso. Por un lado, dúas apostas que supostamente son fortes, de Partido Popular e Partido Socialista, de volver vellos candidatos exalcaldes, que son, bueno, sabemos, o Manuel Cabezas, Paco Rodríguez, e por outro lado, pois, o actual alcalde, que parece que está votando o resto, pois, facendo estas festas, inaugurando novas obras, tratando de vender a súa acción de goberno, non? Que papel ten aí o BNG? Cal é a vosa folla de ruta de cara a estas eleccións? Bueno, nós dixémolo cando se fixa a presentación do candidato, fomos a primeira organización, por certo, acabamos de decilo hai días que a presentación do primeiro tramo da candidatura, voltamos ser novamente os primeiros. Nós non nos pomos límites e nos decimos que imos a por todas porque estamos convencidos de que o BNG ten que ser o actor principal para que haxa un cambio político en Ourense, e nós queremos liderar ese cambio político. E isto que ao mellor, bueno, alguén lle pode parecer unha aboutade, pois non o é. Nós xa fomos a segunda forza política no Concello. Nós somos a segunda forza política no país. Do que nos di a Rúa, e nós estamos en interlocución permanente coa Rúa, é que hai unha boa valoración do traballo político do Bloque Nacionalista Galego. Somos coñecedores de que hai unha maioría social que demanda cambio, que demanda outra maneira de facer e de entender a política. Polo tanto, nós entendemos que non hai ningunha razón obxectiva para que as persoas que no seu momento apostaron por o Bloque Nacionalista Galego non o poidan facer neste momento. E por iso nós decimos, sabendo que é un escenario complexo, que non é doado, pero nós, desde logo, non nos autolimitamos e creemos que a alternativa pasa por o Bloque Nacionalista Galego. Porque nós falamos de futuro. Outros queren falar de pasado, pero eu creo que o pasado levounos a donde nos levou e, desde logo, non nos levou a un escenario moi bo, non? Por lo tanto, nós queremos falar de futuro, queremos que a xente perciba que, efectivamente, nós somos esa alternativa que se precisa para sacar a Ourense desta situación, unha alternativa que permita abrir un tempo novo e que permita algo que, ao mellor, menos visible que unha obra como a de Concordia, que é devolverlle a autoestima ás veciñas e veciños e recuperar o orgullo de ser de Ourense, un orgullo, desde logo, que ao longo destes anos quedou por terra, non?
Nos temos un proxecto, temos un equipazo de persoas, ademais, preparadas para asumir o reto de gobernar desde o minuto cero e, desde logo, sabemos como facelo. E eu sempre lle digo a aqueles que me preguntan, os gobernos do BNG, se por algo se caracterizan, é por mellorar as condicións de vida das veciñas e veciños. E temos exemplos varios, a distintas escalas. Temos Pontevedra, unha cidade de características máis menos parecidas a de Ourense, temos vilas intermedias como Carballo, temos aquí unha vila moi próxima como Allariz, que é unha das referencias. Bueno, pois o mismo que aí se faen políticas transformadoras en beneficio da veciñanza, pois aquí tamén se poden facer. E non entendemos, por tanto, porque, ao mellor, hai dúdas a respecto de se o BNG pode xestionar desde a alcaldía este goberno municipal. Non hai ninguna dúbida, porque, insisto, o importante é ter proxecto, nos témolo, o importante é ter un equipo solvente, nos témolo, de persoas, ademais, que atesouran unha ampla bagaxe a nivel institucional e na propia xestión, e despois temos a ilusión que fai falta para desenvolver eses proxectos e, ademais, sabemos como facelo. É curioso porque hai pouco que comezamos a facer entrevistas de rúa, non? E na xuventude hai como unha tendencia clara que teñen como dúas opcións. Unha que supoño que será levada por las festas e por todo este panorama que é o Jácome, e a outra opción deles, por lo menos os que nos encontramos e eran uns cantos, buscaban o candidato do BNG. Moitos non che coñecían, pero buscaban o candidato do BNG. É como que a xuventude está dividida neses dous apartados. Vos notades que a xente nova é boa parte do voso electorado? Credes que hai ilusión polo BNG dentro dos sectores máis novos da cidadanía? Sí, eu creo que hai, en xeral, eu creo que hai unha necesidade por parte da maioría social deste Concello de cambiar o actual estado de cousas, non? E nesa maioría social está a mocidade, que algúns fan caricatura dela, non? Bueno, a mocidade evidentemente quere divertirse, tamén quero divertirme eu, que non son tan mozo, e a mocidade está moi enterada da situación e ademais está preocupada pola situación política, porque a mocidade é carne de cañón, eles queren, e polo menos é o que a nós nos din, nós queremos traballar na terra. Desgraciadamente vense abocados a ter que emigrar, non? Son expulsados da súa propia terra. Por lo tanto, esa caricatura que se fai da mocidade de que panorama oe, non. Eso forma parte da vida das persoas, a todos nos gusta divertirnos, a min tamén me gusta ir ás festas, pero despois hai unha mocidade que é reflexiva, que pensa, e ademais que ten criterio. E, efectivamente, bueno, hai un sector da mocidade que sempre foi proclive ao BNG ou que mira cara ao BNG, por eso eu falaba de que o importante é pouco ruído, proxectos claros para que a xente tamén visualice que efectivamente hai unha alternativa seria, clara, e despois, bueno, pues, hai un efecto que non digo que tamén non sexa certo, que non poda ter tamén a súa relevancia, que é, bueno, a aposta que fai este goberno municipal, bueno, que eu antes definía como pan, circo e propaganda, non? Eu tamén quero trasladarlle, non, ás mozas e mozos que nos poden estar vendo. Co BNG non van desaparecer as festas, Primeiro porque xa hubo festas cando gobernamos, e, por certo... Había festas antes de Jácome. Sí, había festas antes de Jácome, ainda que poda parecer... un milagre. Un milagre, non? Facer as políticas que fai Jácome, o único que requiren é, bueno, dedicar sumas importantes de diñeiro e ter, digamos, escaso rigor, non, a hora de cales son as verdadeiras necesidades do Concello, non? Insisto, festas ten que haber, por suposto, hai que separar as festas da cultura, as festas son outra cousa, e o que non se pode facer negocio cas festas como fai este goberno municipal, non? E eu creo que asfaltar rúas e facer festas, home, mérito non ten moito, non? O único que tes que ter diñeiro, non ter ningún reparo en dilapidalo, pero hai outras necesidades que hai que atender, hai moitas necesidades
A nivel de servizos sociais, estamos nunha situación post-pandemia que deixou a moita xente pois nunha situación límite, e aí é onde o Concello ten que sair ao auxilio destas persoas. E pódese compaxinar, ter festas, moi boas festas, como xa aconteceu antes de Jácome, e ao mesmo tempo dedicar recursos pois ás persoas que máis o precisan e para os grandes e para os pequenos proxectos que precisa Ourense. A pregunta do millón é como se fai, porque nós, aquí o meu compañeiro e eu vivimos nos grupos de amigos, no noso, no que coñecemos, das persoas que hoxe teñen que marchar para traballar, como ben dicías, non? De feito, son maioría nos grupos de amigos que en enxeñeiro, que en tal, que ten que ir traballar a Vigo ou máis longe. A pregunta do millón é como se fai? Como podemos facer que a xuventude teña oportunidades para quedar aquí? Bueno, hai que crear as condicións. Evidentemente, os concellos teñen capacidades e competencias moi limitadas nese sentido, pero os concellos non son compartimentos estancos, non? Os concellos son unha peza na construción dese gran puzzle que é o país, e aí hai medidas que se teñen que implementar desde o ámbito galego e tamén desde o ámbito estatal. Eu creo que as políticas do BNG en relación coa mocidade a nivel galego son a vanguarda das políticas que se están a tomar e que se están a propor neste momento no Estado español, e evidentemente despois o Concello tamén pode por, na medida das súas posibilidades, tamén elementos e ser tamén proactivo para que haxa, digamos, cuestións que favorezan o feito de que mozos e mozas se podan quedar en Ourense. Aquí pechouse o Centro de Iniciativas Empresariais, hai moitos mozos e mozas que queren empezar a súa actividade emprendedora, bueno, e de repente atópanse con un concello que lle pecha as portas, non? Bueno, pois a mí me parece que é unha auténtica barbaridade. Na aposta dun sector tamén estratégico para Ourense como é o do comercio local, bueno, non hai relevo xeracional cando hai ao mellor moitas persoas que se poderían incorporar a ese sector, porque ademais é un sector que xera riqueza e que crea emprego de calidade. Bueno, pois tamén desde o Concello se poden tomar medidas en esa dirección. Nos, no seu día, puxemos en marcha un proxecto que era un proxecto que xeraba valor engadido, que ademais permitía que houbera produtos de calidade, non? E ecolóxicos, non? Os produtos de kilómetro cero a través dese proxecto que era o Come Ourense, que tamén permitiu que mozos e mozas, non, se incorporaran á actividade agraria, que se dedicaran os seus pais e as súas nais. Bueno, pois, quero dicir que hai medidas que se poden tomar que sí que poden, evidentemente, axudar pois, a que a poboación máis nova e tamén a máis formada se poda quedar en Ourense. O sea, nós non propomos ningún centro de inteligencia artificial para contratar cento e cantos, non se sabe, enxeñeiros, son a absoluta voutade, pero sí que tamén se pode pelexar desde o Concello para que haxa un campus digno en Ourense no que as persoas podan estudar aquí, polo tanto, eso tamén sexa un elemento xerador de riqueza. Bueno, quer dicir que hai cousas que se poden facer desde o ámbito local, evidentemente, coas competencias que ten un Concello, que non son ni moito as que ten a Xunta ou as que poda ter o Estado. Falabas antes de referentes que tedes a nivel municipal que son claros, como Allariz e Pontevedra. Claros non só por o que se ve da xestión, sino por premios internacionais que o avalan, non? E é como a veces resulta difícil entender como que non se traslada eso á sociedade ourensá, que pode ver na vosa forza unha forza que leva a cabo políticas de un urbanismo máis sostible, dunha mellor mobilidade dentro da cidade. É Ourense un terreo difícil para o Bloque? A ver, Ourense non debería de ser un terreo difícil para o Bloque na medida en que nós o que propomos son políticas que favorecen os intereses do conxunto da veciñanza. Aquí temos as condicións para facer exactamente o mesmo. Nos partimos da idea de que hai que primeiro normalizar a situación a nivel institucional, non? Eu creo que eso é ahora mismo unha prioridade, non? Na medida en que eso supoña tamén abrir o Concello á xente e devolverlle o Concello á veciñanza, que hoxe está absolutamente secuestrado, non? Abonda simplemente con entrar aí.
pero tamén hai que tomar medidas que vayan na idea de invertir o actual paradigma da cidade, non? E colocar as persoas no centro da política, humanizar os espazos para que mellore a calidade de vida, aí beneficiámonos absolutamente todos e todas, bueno, e de alguna maneira recuperar o espazo público para as persoas, que iso tamén é unha das cuestións que nos últimos tempos bueno, pois está pondo tamén de evidencia, non? Un espazo que está tamén secuestrado e que non podemos disfrutar o conxunto das veciñas e veciños, porque todo eso, ademais de mellorar a nosa calidade de vida, ten efecto sobre a economía. En Pontevedra, ese proceso de humanización da cidade convertíndose en unha cidade accesible na que a mobilidade é un dos paradigmas, acaba repercutindo favorablemente e positivamente pois na economía local, no comercio local, que é outra das nosas bandeiras, non? A recuperación do comercio local, do comercio de proximidade. Bueno, pois, aquí hai exactamente as mesmas posibilidades e nun concello, ademais, con un potencial inmenso. Un potencial na nosa base material, pero temos un termalismo que é o que debe de ser a bandeira, non só, pero a bandeira. Aí tamén hai que ir, evidentemente, a un cambio de modelo no que haxa unha coparticipación, unha colaboración do resto das administracións, porque temos os instrumentos, pero que fai falta compromisos orzamentarios cuantificados e temporalizados, e iso pasa, insisto, por un modelo cooperativo, pero temos 4 ríos absolutamente fantásticos, levamos toda a vida vivindo de costas a eles, temos unha riqueza patrimonial que eu creo que é envexable, bueno, temos recursos para facer desta cidade unha das millores cidades do mundo, por que non dicilo, e desde logo temos as veciñas e veciños tamén e as persoas que son pois un activo desta cidade. Falaxes agora de moitas cousas, de termalismo, de recuperación do comercio local, da mobilidade dentro desta cidade. Que propostas trae o Bloque para, por exemplo, esas 3 cousas, para centrarnos aí, nese termalismo que, durante a pandemia foi ausente, de comercio local, e podíamos incluso aplicalo non solo, pero tamén nesa zona do casco vello, que a mitade do casco vello que está, esmorecendo, non? E dentro de recuperar ese espazo público para as persoas. Que propostas traedes nese sentido? O noso proxecto é un proxecto que se asenta sobre 6 peares, non? Un primeiro pear que nos definimos como Ourense Concello da Auga, que evidentemente ten en conta o termalismo en canto a un dos elementos xeradores de riqueza, pero non só. Nos falamos tamén da mellora das ribeiras dos ríos e tamén de completar o ciclo da auga. Por lo tanto, non é unha cuestión que se cinga estrictamente ao tema termal. E no tema termal, como xa dixen antes, é absolutamente imprescindible ir a un novo modelo que supere o actual. E ese novo modelo é un modelo coparticipativo, colaborativo co resto das organizacións para poder desenvolver os proxectos que xa están contidos no plan estratégico termal, porque está todo inventado. Por lo tanto, si queremos realmente dar un salto de calidade no termalismo, convertirnos na vanguarda das cidades termais de Europa, é necesario desenvolver os proxectos que xa están definidos, como o proxecto do Boulevard Termal e outros, pero aí ten que haber, insisto, coparticipación a través dun modelo de consorcio co resto das administracións, Deputación, Xunta e Estado. Un segundo pear que nos definimos é o que chamamos Ourense Concello en Movimento, e precisamente ese Concello en Movimento ten a ver pois coa mobilidade, ten que ver coa recuperación dos espazos, ten que ver coa accesibilidade. Hai unha cuestión que é importantísima, non? É para intentar cambiar o paradigma, intentar que cada día entren menos vehículos na cidade, que é un pouco o que fixeron en Pontevedra, non? Eliminaron miles de vehículos que ao final entraban no centro da cidade e facían unha cidade invivible. Bueno, pois aquí hai que humanizar as rúas, hai que recuperar os espazos públicos,
Ten que haber un transporte público que sexa eficaz, eficiente, sustentable, por suposto, pero fundamentalmente que vertebre o territorio, non? O que non se pode desconectar a xente que vive no rural da xente que vive na cidade, porque eso sería gravísimo. E hai que tamén, aínda que non é unha cuestión estricta de mobilidade, nós cando falamos de deseñar o futuro da cidade, de facer o Ourense do futuro, evidentemente non o podemos construir con instrumentos do pasado. E aí hai un elemento que tamén pesa e hai que pôr de solución, que é a necesidade de aprobar un novo plan xeral de ordenación municipal a 15, 20 anos vista que permita deseñar este Ourense que queremos do futuro, non? Un terceiro pear que nós definimos como Ourense Concello Creativo, que ten que ver tamén un pouco co que falábamos antes, non? De volver a recuperar os nosos signos de identidade cultural, de colocar a cultura, ademais, como un elemento non só democratizador, sino un xerador de riqueza, recuperar o ciclo festivo, recuperar os nosos sinais de identidade. Quer dizer que aí tamén a cultura ten que xogar un papel sobranceiro e importante, non? No deseño do Concello do futuro. Outro pear é o que nos definimos como Ourense Concello dinámico, non? Ten que ver ca necesidade de volver a recuperar ese dinamismo social e económico que tamén tivo Ourense noutro momento, onde hai sectores que teñen un peso de seu importante, como a hostelería, como é o comercio local, con unha aposta inequívoca, non? Como a que ten o Bloque Nacionalista Galego para estes sectores. O feito tamén de iniciar un proceso de reindustrialización que permita que haxa empresas que se podan asentar en Ourense, non? Eso tamén ten que ver co que antes falábamos de que haxa instrumentos urbanísticos que dean seguridade xurídica para que as persoas que queiran invertir aquí o podan facer. E despois tamén temos outros elementos como son o proxecto Come Ourense, en canto a que xera valor engadido. Estamos falando de produtos de kilómetro cero, postos, ademais, en consonancia coas dúas prazas de abastos. Hai que lembrar que a praza de abastos da Ponte está pechada a calecanto. Esa debería de ser tamén un polo de dinamización social e económica importante e, insisto, está pechado. Alguén quixo exportar un modelo que a nos parecía unha aberración e o resultado aí está. Definimos tamén Ourense como concello acolledor na medida en que nós temos que crear as condicións para que as moitas persoas que se achegan de outras nacionalidades pois podan estar aquí como na súa casa, non? A multiculturalidade é riqueza, non só para que eles se mergullen na nosa cultura, sino para que nós tamén bebamos e nos mergullemos na cultura deles. O último pear, que sería o que nos definimos como Ourense Concello Verde, en onde falamos de cuestións como renaturalizar o Concello. Non consiste exclusivamente en plantar árbores nas rúas que despois, ao cabo dos días, acaban morrendo ou se acaban cortando, que tamén se dimensione a Concellería de Medio Ambiente, hoxe está baixo mínimos, con políticas de prevención dos incendios forestais, medidas que creemos que poden axudar a ese combate contra o cambio climático, que non sexa unha cuestión estrictamente nominal e cara a galería. Eu pregunto, por botar unha moneda así ao aire, habería algo bo que dicir deste goberno municipal? Unha cousa, un detalle, un matiz. Pois, mira que levo pensado, non? Porque incluso o goberno máis malo, máis cutre, sempre fai algo bo, non? Pero é difícil porque eu non atopo realmente nada bo, porque todo o que impregna este goberno está viciado, está contaminado, non? Entón, pode haber, digamos, boa vontade a hora de pôr en marcha algunhas iniciativas, pero despois, cando vas ao detalle das cousas, daste conta de que non hai boa vontade, non? Imos ir rebatando, e vouche pedir que mires a esa cámara de aquí detrás e fagas como, tes un minutiño, a duración que tú queiras, eso non é problema, para dicirle á cidadanía por que o Bloque debe ter a súa confianza nestas vindeiras eleccións. Pois eu diríxome a ti, veciña, a ti, veciño, para pedirche que confíes no Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego ten demostrado ali onde goberna, onde ten
capacidade para xestionar, que é capaz de facer as cousas e facelas ben, de xestionar de forma eficaz, de forma eficiente e, ademais, de xestionar con responsabilidade. Pero, fundamentalmente, o que é capaz de facer o Bloque Nacionalista Galego é transformar a realidade en beneficio do conxunto das veciñas e veciños. Iso acaba provocando que as veciñas e veciños dos gobernos do BNG, ali onde goberna o BNG, estean satisfeitos e sexan, desde logo, veciños e veciñas que teñen un maior nivel de autoestima e, polo tanto, que sinten un maior orgullo de pertenza a eses concellos. Ourense ten todas as condicións para ser un dos grandes concellos de referencia a nivel do Estado. Temos un equipo de persoas preparado para asumir o reto de gobernar desde o minuto cero e, ademais, temos proxecto e sabemos como facelo. Pois, Luís Seara, moitísimas grazas por vir, grazas por concedernos a entrevista e moita sorte nas vindeiras eleccións. Pois moitas gracias a vos, gracias por esta oportunidade de poder falarlle á veciñanza e tamén desexarvos éxitos nesta andaina. É visto?